Bueno, boas tardes, amigos. Benvidos hoxe ao noso Festival das Letras Galegas, as nosas letras galegas da Iria Dosa Galicia, que presenta este ano a Xela Arias. Xela, porque que falar dela, unha muller que morreu joven, ademais foi unha gran poetisa e unha gran escritora. Pois nada, deciros que este ano, debido ao tema do COVID, hemos tido que facer todo máis pequeno, todo moito máis, bueno, non como querxéramos, quixéramos facelo máis enxebre, moito máis como somos nós, con moita máis público, con moita máis xente, con moita máis espectáculo, pero non podo ser. Hemos tido que recurrir e que contar, como sempre, con os amigos da Coral Voz de Santa Coloma, Agarimos, Xoscios do Centro, poetas, Germán Madrid de Carro de Baco, Aura Group, e, bueno, como no, Garfi e moita xente máis que ao longo de hoxe van a pasar e van a actuar para todos vosotros para facer que sea un espectáculo divertido, que sea un espectáculo ameno e que ademais sexa un espectáculo onde deixemos ver as nosas letras galegas que este ano, como digo, adícanse a Xela Arias e as nosas letras galegas. Gracias a todos por acudir a este acto, gracias a todos por estar sempre detrás de nós e gracias a todos por apoiarnos ano tras ano en cada acto que facemos. Moitas gracias e espero que ano que ven podamos facelo como facemos cada ano, con moita xente, con moito público e o que é o escenario cheo de xente. Grazas. Bienvenidos y bienvenidas socios, socias de Aires de Nuestra Galicia. Os quiero enviar un saludo antes de iniciar mi intervención y celebrar que este año, aunque sea de forma híbrida, dentro de lo que las autoridades sanitarias nos permiten, podamos celebrar las letras galegas de nuestra ciudad. Recuerdo que el año pasado tuvimos que hacerlo pues por vía solamente telemática e hicimos un recuerdo a Ricardo Camargo Galego. Este año la persona escogida por la Real Academia Gallega es Xela Arias. Ella murió muy joven, con 41 años, pero fue una revolucionaria de la poesía gallega, cambió la forma e incluso la temática y fue también una destacada traductora y editora.
de su poesía. El poema que yo he seleccionado es de Tigres como a cabalos. Voy a intentar leerlo en gallego y hacerlo lo mejor posible. Nunca me achegaré polo tuo púlpito. Nos machados da túa voz balazos ten continencia. Apuren a miña deserción das horas, tantas horas presentes en religión pragmática. O meu mito de utopías e alguna cara quizáis mentira. Prefiro o tuo deserto das estúpidas cabezas. Un poema moi bonito con el que he querido contribuir a esta maravillosa jornada que habéis organizado en nuestra ciudad. Deseo que muchos ciudadanos y ciudadanas de Santa Coloma, amigos y simpatizantes de vuestra entidad puedan participar en la misma, y seguimos viéndonos por la ciudad y sobre todo agradeceros especialmente vuestra labor cultural. En San Jordi participábamos en la lectura del Quixote, hoy lo hacemos con el homenaje a Xela Arias en el marco de las letras galegas, y espero que la entidad de Niños de Nosa Galicia tenga siempre mucha vitalidad, salud, para poder seguir llevando a cabo su labor en nuestra ciudad. Muchas gracias. Ola, quero mandar un saúdo moi sentido e moi efusivo para os do Centro A Nosa Galicia de Santa Coloma, que celebraron as letras galegas este ano dedicado a Xela Arias en a Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia. Sabedes do aprecio que vos temos e o que nos gusta sempre compartir con vosco un día tan especial para a Galicia inteira, para todos os membros da colonia da colectividade galega en Cataluña e moi especialmente para vos, para Santa Coloma. Feliz días das letras galegas. Terás, acaso non temos tes problemas? Mas non te apures. Tiña antes de ti dúas mans para apañar o mundo. Desde ti, sabes, son a Deus e hindú de múltiples brazos. E con tanto, sin embargo, nada agarra agora, xa ves. Son eles para che cada sede, para amosar o mundo, para chegar a xente un día tan axiña, agora mesmo, empurrarte cara a ti. Ola, boas tardes, benvidos a todos. Un ano máis, airiños de Nosa Galicia, pois, como non podía ser de outro xeito, quero estar con todos vostedes para presentarlle pois as letras galegas deste ano 2021. Son unhas letras galegas un pouco atípicas, pero dentro das medidas e de todo o que podemos facer, pois tentamos chegar a todos vostedes pois este día en conmemoración da escritora que en Real Academia Galega adica este ano as letras galegas. Esta escritora é unha poeta, é Xela Arias. Desgraciadamente tuvo unha corta vida, naceu en Lugo, logo criouse en Sarria, está inscrita en Sarria, todo o mundo di que naceu en Sarria, pero realmente naceu en Lugo. De moi xoven marchou para estudiar a Lugo primeiro e logo para Vigo, e toda a súa vida desenvolveu en Vigo. Xela Arias foi unha muller que no corto tempo que da súa vida, porque morreu con 41 anos, no ano 2003, pero fixo unha gran labor por a nosa terra, porque puxo en valor o idioma, sobre todo o idioma, cunha poesía diferente, unha poesía que viña a traernos a Galicia, pois ese valor que había que darlle, ou seja, desde Rosalía de Castro, que foi tamén no rexurdimento unha das que puxo en valor a nosa lingua, logo tivemos a Xela Arias, por iso é moi importante para nós hoxe tamén facer este reconhecemento aquí, como non podía ser de outra maneira, en Eiriños da Nosa Galicia. Como todos sabedes, cada ano desde a nosa fundación, desde o ano 1983, vimos facendo ano tras ano pois esta conmemoración o escritor ou escritora a quen están dedicadas as letras galegas. Este ano é importante por dous motivos, por o que vos expliquei, e ademais porque é unha muller. E Xela Arias foi unha defensora da igualdade, ou seja, algo que Eiriños tamén estamos sempre aí pedindo e incidindo en que haxa unha igualdade como ten que ser, ou seja, todos temos que ser iguais en xénero e en todos os aspectos. Por tanto, para nós é moi importante por facer este homenaxe hoxe aquí en Santa Coloma de Gramenet. Darío a diario es una colección de poemas de Xela Arias en las que va desgranando su experiencia de la maternidad. Es un libro de poemas muy breves, muy cortitos,
mucha verdad y que te atrapan enseguida. Uno de ellos dice así: todos los bebés son tú en ningún comatí. Todos los niños son tú en ningún comatí. Todos los adolescentes son tú en ningún comatí. Todos los mozos son tú en ningún comatí. Todos los ancianos son tú en ningún comatí. Todas las nais son eu y todas, como mí, saben que es único. Xela Arias, Letras Galegas 2021. Hai niños da nosa Galicia, Santa Coloma de Gramanet. Pois agora vamos a deixarvos cos actuacións da Coral de Gran Reus de Santa Coloma, que nos vai ofrecer dous temas, e así pois comenzamos este acto das Letras Galegas 2021 en Santa Coloma de Gramanet. Moitas gracias e benvidos.
Eu vivino sempre moi intensamente, ata o punto de que o escultor Ferreiro Badía e eu reproducimos os deseños meus nunhas medallas de gran tamaño en poliéster a todos os homenaxeados neste día. E esa colección espléndida está no Parlamento de Galicia, foi levada por América, por Europa, hasta o Parlamento Europeo. Sempre me ilusionou debuxar ao homenaxeado, pero este ano ten para mí un sentimento moi especial, porque Xela Arias é a filla duns amigos meus. Eu coñecín a Xela cando era unha nena moi pequena, e os pais e eu nos víamos cada 15 días. Ela estaba con todos os outros nenos dos amigos, porque eran xuntanzas de moita xente. Vina a facerse mociña, pero es moi perdilla vista, porque os pais deixamos de vernos, máis que pola distancia xeográfica, e cando me di conta, era xa unha magnífica escritora, unha editora, unha rapaza con unha cantidad de iniciativas extraordinarias. E de súbito entrei de que morrera tan nova cando estaba en plenitude. Aquilo foi moi motivo para mí, claro, pero eu foi cando me chamou o pai e díxome que quería que lle fixera un debuxo de filla. Así que ele mandou as fotos que tiña e con aquelas fotos eu fixen este debuxo que lle mandei aos pais e que agora utilizo para conmemorar o Día das Letras Galegas na súa honra. Alegro-me de que nesta magnífica asociación cultural podamos recordar tamén as Xelas. Indecisión. Entrabas furor en mano a reclamar esa condición de estar. Te sufre quien va contigo. Vas a poner las piedras sobre las piedras y sobre las piedras un nombre amado. Te sufre quien va contigo y se viene lentamente abajo tu idea de locura. Xela Arias, Galicia, 1962-2003, Finisterra, Maracay, La Liebre Libre, 1995. Muchas gracias. Hola amigos e amigas de Santa Coloma de Gramané, lairiños da nosa Galiza, desde Castro Candelas, quero enviarvos un cariñoso saúdo e felicitarvos polo vosso traballo en prol da lingua e da cultura galega. Desde aquí tamén pediremos o noso reino da aldea e, sobre todo, mandaremos vos a vos un bico acompañado dunha bica. Pois nada, Letras Galegas 2021, Xela Arias. E así continuamos tamén pondolle pois estas notas musicais da nosa terra, tal e como lle gustaría a nosa poeta, porque tantos e tantos gaiteiros musicaron os seus poemas. Pois nós hoxe vamos a facer desde aquí, con airiños da nosa Galicia, a nosa entidade, o noso centro, o noso grupo, para todos vostedes, airiños da nosa Galicia.
tempo presidente da Federación de Entidades Galegas de Cataluña. Isto é para enviarles uns parabéns aos amigos de Galiños da nosa Galicia de Santa Coloma de Gramanet pola celebración do Día das Letras Galegas, que este ano, por desgracia, como ano pasado, non se poderon realizar como se ten que realizar, así que esperemos que o ano que ven sexa xa definitivamente unha celebración auténtica. Buenas letras galegas e unha tarde. Bueno, pues ahora tenemos el gran placer de poder contar en el escenario con dos persoas importantes para o Centro Galego de Viñas do Segaliza. Dos persoas que sin eles son dos pilares importantes a hora de traballar e colaborar connosco. Pois, con vosotros, deixemos con Ovidio Santos e Suso Espín. Tigres como cabalos, do ano 1990, monólogo adicto número 33. Xa non teño fala, despois de recortar os verbos que deixen lingua a que atender. A nosa inmensidade remata 1 centímetro a redonda. Non fales comigo. Deixei a posta ao código nas escaleiras de entradas ás casas. Recortei como a quen non quere os ámbitos. Case me perdo, meu, entre os paseantes. Así que recortei os ámbitos. Agora teño un idioma inclinado nas entrañas. E perdín para botalo fora todo interese. Que máis me ten que a min me entendas? Xela Arias, Tigres como cabalos. Continuamos co acto e continuamos con máis música, dedicada tamén a Xela Arias. E agora son os amigos da agrupación Agarimos de Badalona, que tamén están aquí con nos apoiándonos, e que tamén llevan a facer chegar estas notas musicais a estas letras galegas da súa parte, desde a cidade veciña, desde Badalona, como amigos, para todos vos, Agarimos de Badalona. Hola, amigos y amigas de aquí de Galicia, Santa Coloma de Gramanet. Nada, desde Galicia quero mandaros uns parabéns por este Día das Letras Galegas, un día 17 de maio, un día 17 de maio de 1863, cando se publicou Cantares Galegos por nosa querida Rosalía de Castro,
Pois ese, desde o ano 1963 hasta o día de hoxe, que adicámoslo a Xela Arias, lembrámonos o rexurdimento da nosa literatura, da nosa lingua, e por iso é un día de ledicia para nos. Vos que estás en Cataluña, eu que nací en Cataluña, temos ese sentimento no noso país, así que nada, moitos bicos, moitos parabéns, que ánimo neste día das letras galegas. Para mí es un honor y es un placer presentar en este espectáculo que ayer de Nosa Galicia, los letras galegas dedicados a Xela Arias. Me dijo en castellano porque ellos son castellanos y entonces me parece quizás una falta de respeto el hacerlo en gallego. Aunque hoy lo dedicamos a nuestras letras gallegas, voy a continuar un poquito la nuestra lengua para poderme dirigir a todas aquellas personas que están viendo este espectáculo. Bueno, pues nada, simplemente deciros a todos, voy a hacer una mitad a la derecha, deciros a todos que para mí es un honor y es un placer presentar a un gran guitarrista, para mí uno de los mejores guitarristas que hay en España. Para mí nos ha acompañado, nos ha ayudado, sí, es verdad lo que digo, es verdad lo que digo. Y lo digo además acompañado de grandes expertos en guitarra, como es José Martínez, que también me ampara en mi opinión. Bueno, pues nada, dicho esto, quiero presentar, como no, a Paco García y el dúo Aura Group.
Son Marisol Pérez, presidenta de Irmandade a Nosa Galiza de Mollón. Feliz día das letras galegas aos amigos e amigas de Airiños da Nosa Galiza de Santa Coloma de Gramanet. Sei que bueno, máis, como sempre facedes, estades a artellar o acto o día da celebración das nosas letras, das letras galegas. Este ano dedicado a escritora luguesa Xela Arias. Deste xeito, aproveito pois para enviarvos moitísimos parabéns, ademais que facendo énfase neste ano especialmente difícil e problemático polas circunstancias por todos coñecidas. E ademais quero dar as grazas unha vez máis por darlle visibilidade a este día tan enxebre para nós.
Dicía Xela na denuncia do equilibrio no terceiro monólogo: marcho. Isto pode exasperarte, mais non perdas cuidado. Vou para voltar co cinto recollido na cintura do meu amor. Marcho, así como marchei a miúdo a brincos de min, por unir os tempos de casas que non vin ou non están, que abandonei ou deixei xa entregadas ao meu desprezo. Marchemos, enchome de estupor e sen remedio volto a min. Se da invención amañezo a tristurada, porque as caixas non coñezan o dolor, debo marchar. Marchemos, por marchar ao fondo dos insultos e probar que perder pé aínda é a ambición preciosa. Que teñades un gran día, unha moi fonda perda. Agora, un instrumento que non é un clásico dentro do que é a música galega, como é a armónica. E hoxe o noso socio do centro, o noso alumno aventajado, que empezou a traballar connosco, chegou sin moitos conocimientos, e agora xa non solamente toca a gaita, sino que tamén toca a armónica. Con nosotros, Santín.
Soños avisados e expertos. Pode ser que todas as formas caen perdendo ordes, deixando, arrastrando un sutil camiño de lumidosas estancias enmarcadas. Semellan ventás e por detrás as pereiras florean en primavera, como cantigas. Son Francisco Antonio Vidal e con estas palabras de Seda Arias quero celebrar con vos a festa das nosas letras, coa ansia e o empeño de que se cumpran esas 1000 primaveras que desexaba un reino, e que esa pereira en flor, o poema de Seda, entre en cada recuncho da nosa patria e echa de luz e fartura cada unha das súas estancias. Que alongue esas ramas en flor a todas as terras en que habitan galegos ansiosos por revivir este bello rincón do mundo. Que vos, airiños da nosa Galicia desde Santa Coloma, sintades a brisa refrescante do día 17, Día das Letras Galegas, pero tamén a do día 18, aniversario das Irmandades, celebrando así o día da nosa fala, porque letras e fala forman un todo indivisible. Que se entenda e se espallen as palabras de Munguía, pobo que esquece a súa lingua de un pobo morto. Feliz día, e que a luz non se apague ao largo dos anos. Só é poesía aquela que non busca victorias. Só será poesía aquela que non afogue nas derrotas. Só é poesía o que busca liberarse de si mesmo. Só será poeta quen a conquira. Xela Arias, eterna. Nada, el amigo José decía que me ha nombrado y tengo el orgullo de nuevamente un año más estar con vosotros en vuestro día, en el día dedicado a las letras de vuestra tierra, y quería también nombrar a mis compañeros, a mis amigos, a Dani y a Adrián Cortés. Son hermanos, aunque no lo parezcan. Y nada, estamos súper contentos. Hemos hecho un tema, una bulería, representando un poco la cultura que representa la Fundación Ahora Seguros, dentro de su labor que hace durante toda su trayectoria, su trabajo anual. Y ahora vamos a hacer un tema dedicado a Galicia, un tema vuestro, que hemos intentado pues darle un aire también de nuestra tierra, porque no lo podemos evitar, pero esperemos que sea de vuestro agrado. Muchas gracias.
Grava. Poema de Xela Arias, escritora homenaxeada no Día das Letras Galegas de 2021. De certo, a vida ia ser. Por iso morrer non conta números. Eras moza, cómplice nunha derrota que non sumabas, feliz por terte insomnio, por igualdad. Xa temos cadáveres amigos e coñecidos. Sabemos da morte o legado inútil. Pero que ridículo, non? Abrazar o feito feliz de xa lograr camiñar as aforas en tempos asépticamente tan alienados. O meu nome é Alfredo Ferreiro Salgueiro. Son escritor e director literario e é para min unha honra inmensa poder mandar unha aperta neste día a todas as persoas vencelladas ao Centro Cultural e Social Aínos da Nosa Galicia de Santa Coloma de Gramanet. De corazón, desde a Coruña. Poema de Xela Arias. ¿Lo saltamos? Por iso morrer non conta números. Gracias. Eras moza, cómplice nunha derrota. Eu penso que se Xela Arias pudera estar aquí con nós, estaría orgullosísima que unha coral que non é de Galicia, pero que entona esta maravillosa, tan fermosa, estes temas de nosa terra, a verdade é que estaría orgullosísima de estar aquí con todos nós. Pero bueno, ainda que presencialmente Xela Arias non pode estar, seguro que desde lá arriba está nos vendo, está por disfrutando tamén desta homenaxe que lle brindamos desde Airiños da nosa Galicia. Grandes Verdes de Santa Coloma vai nos ofrecer outros 2 temas máis para rematar a súa actuación. Moitas gracias.
Bueno, continuamos co acto e agora co recital de poesías. Uns membros, alumnos da Iriños da Nosa Galicia, en representación de todo o grupo. Algo que quería comentarvos era que hai unha representación de cada grupo, igual que o de Garimos de Badalona, porque dadas as medidas sanitarias, pois non podemos facelo de outro xeito. Entón, tuvo que haber unha representación de cada grupo, igual que a Coral e que todos. O sexa, pero con todos vos agora, a Iriños da Nosa Galicia,
o recital de Xela Arias. Gracias. Intempériome. Hazme oír. Agora busco que conxugues ben o verbo dos posibles e ti que esquerzas esa rabia de cousas previas amarradas sempre aos pensamentos. Hazme oír. Déixate que te percibas a ti, tamén ti atropelada das palabras, a procura de trazos que nos describan. Onde cantan os poetas a nos lembra lo que non foi ou pudo ser. Vese o dar da inmóvil. Invariable medida do silenzo que resta ou non que non restan. O ritmo do silenzo estirou sempre a apariencia de cogou estupefente. Rezar aos amigos e guiños da nosa Galicia de Santa Coloma de Gramanet. Un ano máis, os meus parabéns por organizar o Festival das Letras Galegas neste ano en nome de Xela Arias, gran poetisa. Esperamos que pronto todos estes actos culturais que tamén organizades podan ser feitos de outra maneira en que asistamos todos. Dende Galicia, apertas a todos vosotros, meus amigos. E agora, pois, vainos a interpretar co acordeón, acompañado co pandeireta, Suso Espín, Esther, tamén do Centro Airiños da nosa Galicia, para todos vostedes. Quisiera celebrar con vos as letras galegas que este ano están dedicadas a Xela Arias, esa poetisa e traductora tan importante para nós. Na man da súa obra hai que animarse para seguir falando, escribindo e lendo galego, que pouco a pouco vai morrendo e que temos que recuperarlo, e sobre todo desde aquí desde aí en Cataluña, os galegos cataláns tamén, que teñades unha boa importancia tamén cara a isto que estamos solicitando. E sen máis, pois eso, hasta a vindeira saúde. Bueno, pois hasta aquí chegou o acto. Ahora, para finalizar, vamos a proceder a interpretar o hino galego. Acompáñanos pois o grupo de Agarimos de Badalona, Airiños da nosa Galicia, o noso grupo, e Gran Estudio de Santa Coloma de Gramanet, que tamén nos acompañarán con súa oral cantando o noso hino. Para todos vostedes, finalizamos este acto e damos as gracias en nome de Airiños da nosa Galicia que estén aquí con nos facéndolle esta honra a tan ilustre poeta como é Xela Arias. Gracias.
y cantando. As nenas de Camariñas quedan no río lavando